após séculos de estarmos de costas viradas, já era hora de nos falarmos e de nos ouvirmos. Aqui começa o Galiportos, Galiza e Portugal, voz a voz. Un home corre na noite. É unha imaxe banal, podía ser en Madrid ou en Johannesburgo, ou en Sao Paulo, ou Budapest, Nova York, ou Hollywood. Ou é claro, en Portugal, un home corre na noite. É unha imaxe banal que os barcos volten a subir o Guadiana descargando a pasaxe todo o trigo que o cabalo esbaforido chega a relva súa cama que o fuxitivo encontra o seu porto de abrigo. Un home corre na noite. É unha imaxe banal. Por que insiste? Por que teima? Non há pánico na rúa? Non há fogo no quintal? Lavaredas? Son as camas dos amantes, xa distantes. Chegan ruidos, utopías. Canto vale unha utopía? Vale todo? Canto vale? Un home corre na noite. É unha imaxe banal. Por que tenta ultrapasar os seus limites? Probablemente por vontade de viver, que ultrapasa os seus limites. Estamos quites. Di para o seu corazón, aínda non, aínda non. Sentes que valeu a pena? Se te obrigan a fuxir, mais te obrigan a chegar xunto de ti. Valeu a pena? Isto é o que escribía e o que relataba Ana Luís Rodríguez, xornalista da Radio Televisión de Portugal, a RTP, nunha adaptación do poema de Sergio Godiño, O Fuxitivo. O poema chámase Cravos para Cambedo. Ola, ola, moi boas, como estades? Eu son Germán Estevez, xa sabedes, o xermano a portuguesa, e aquí andades nun novo Galiportus. Este voso espazo, esta vosa xanela galaico-portuguesa, unindo voces a un e outro lado do Miño. Benvidos! E benvidas! Xa estades un pouco intuindo de que vai a cousa con este poema do Fuxitivo que, como decimos, obra de Sergio Godiño, Ana Luisa Rodríguez, en Cravos para Cambedo, no libro de edicións positivas Cambedo da Raya, Solidariedade Galaico-Portuguesa Silenciada. O libro é moi recomendable, unha chea de autores a un e outro lado do Miño, colaboraron nel Paula Godiño, Méndez Ferrín, Xosé Carlos Caneiro, David Cortón, Xosé Díaz Batista, Dionisa Pereiro, Ana Luisa Rodríguez, a propia que acabades de escoitar, como decimos, un dos libros máis significativos a hora de falarmos, estudarmos o que aconteceu na Raya na época da represión franquista. Hoxe no Galiportus falamos de represión franquista, falamos de solidariedade galaico-portuguesa e facémolo dunha maneira moi bonita, duplicando intereses e esforzos cunha compañeira de podcast. Facemos este programa coa fantástica visita da nosa querida compañeira do seu podcast A Ferida Aberta do 36, Nuria López. Hola, Nuria, moi boas. Moi boas, Germán, que tal, como estás? Que maravilla, que visita tan boa. Moitas grazas pola acollida. É unha... Sempre dá gusto vir a Llarín. Non é fácil que te acollan, no. nin é fácil tampouco que che acepten un pouco os convites. Non é fácil se cadrar as xendas. Non é fácil, pero creo que paga a pena a oportunidade, non? Pois sí, é unha experiencia polo menos da nosa parte moi innovadora. Temos feito, evidentemente, como che pasa a ti, moitas entrevistas e moitas cousas, e foi moi interesante contactar contigo
porque podemos unir dous planos moi interesantes, como é a versión nosa do Galiportus e despois a túa versión historiográfica da Ferida Aberta. Sí, bueno, un proxecto que naceu aí ano e pico aproximadamente coa intención de facer un pouco de memoria, non? E intentar recabar todas esas testemunhas e todas esas vivencias que comezaron co golpe do 36 e que se prolongaron incluso máis aló da ditadura franquista, non? E entón eu, pois, neste proxecto, neste podcast, o que intento é pois relatar o que pasou axudándome de expertos, de asociacións memorialistas e tamén das testemunhas, que para mí son a parte máis maravillosa, non, deste traballo, que me está dando moitísima satisfacción. Moito traballo tamén, o propio traballo. Como para os ointes do Galiportus que estean agora atentos a este programa aí en colaboración, un pouco de onde nace a idea da Ferida Aberta? Bueno, a ver, o tema da memoria é un tema co que eu estou vinculada desde hai moitísimos anos, teño traballado a nivel de investigación e agora parecíame que era o momento, non? Quixen empezar antes do 90 aniversario porque dixen seguro que ano que ven hai moitas outras iniciativas similares, tamén un pouco por crear un pouco de contexto, non? E por intentar facer e ofrecer tamén a aqueles que me sigan, se que hai alguén aí, unha panorámica de como foi a represión fascista durante esas 4 longas décadas, non? Entón intento percorrer distintos puntos de Galicia, buscar protagonistas, buscar espazos, buscar lugares e despois intentar contextualizar e o resultado que temos aquí. Dar voz, visibilizar un pouquiño. Sí, sobre todo e facer memoria. E o Galiportus? Como nace, cando nace e por qué? Que foi o que che levou a facer este proxecto, Germán? Pois mira, é interesante. Hai tamén un par de aniños, un pouquiño máis, 2 anos e medio, máis ou menos, que tiven a opción de achegarme por Radio Ariz, que sempre a min e a miña xeración sempre nos abriron as portas, porque sempre fomos xente de radio, e xa facíamos radio na época da universidade. É un pouco a raíz dun traballo fin de grado agora nesta reciclaxe de adulto, con un pouquiño na cuestión da comunicación, pois evidentemente as cousas, os asuntos galaico-portugueses sempre me chamaron moito a atención e dixen, por que non? Un pouco radio, no que significa radio municipal, radio colaborativa, e tamén podcast nas plataformas, facendo o que a mí me gusta, que é falar, e é falar de cuestións de actualidade protagonistas de un tema que tamén está un pouco silenciado. Sí, é certo. Non ao nivel, evidentemente, de cuestión máis de... Sí, é certo, pero ás veces esquecémonos dos nosos veciños e veciñas que están aí ao lado, que tan importantes foron e continúan sendo, non? Sí, eu creo que faltaban moitas conversas, de moitísimos temas, non puxen cancelas, quixen e queremos facer diferentes temáticas. Temos unha sección de historia e historias con o noso compañeiro Abraham. Sí. Facemos pequenas pílulas aí cortiñas de episodios históricos galaico-portugueses. Agora neste noso programa falaremos, seguramente ubicaremos parte desas historietas en versión longa cos nosos convidados, mas despois non nos pechamos, facemos un pouco todo que temáticas evidentemente de música, de cultura, de deporte, de medio ambiente. Un pouco de todo, buscando lugares comuns, non? E que aprendeches e que desaprendeches con este proxecto? Ai, que boa. Pois aprender que sempre hai espazo para novos contidos, que isto de... Riste un pouco cando ves isto de este titular, non? De creador de contidos. Realmente é curioso porque cando comezas así a darlle un pouco, aparecen máis e máis e máis temáticas e parece que nunca acabas. É o que me pasa a min tamén, non? É unha cousa que non pode ser. Sí. Digo, debería ser diario este programa, non pode ser quincenal. Se cadra estás un pouquillo fora da onda, porque a xente non ten tempo para tantos programas e tantas historias. Pero si, eu teño esa sensación tamén de que hai contidos galaico-portugueses para cubrir un diario sin problema. Bueno, imos entrando en materia, que che parece? Vamos logo. Bueno, aproveitamos que estamos nestes maravillosos estudios de Radio Ariz e poñemos en marcha o noso experimento. Veña, pois o noso experimento hoxe é moi interesante, consta de varias entrevistas, contactos evidentemente que nos van a chegar un pouco diferentes perspectivas sobre o que significou a guerra
do 36 ao 39 e o que veu despois, hoxe co foco, Nuria, evidentemente nesa correspondencia co Galiporto, sobre todo do que significou a represión na raya. Sí, nesta área xeográfica, a ver como se viviu o alzamento, os 3 anos de guerra, falaremos de fuxidos, falaremos tamén dos que se incorporaron á guerrilla, e veremos tamén como foi a acollida que Portugal brindou aos represaliados tras a revolución dos carabeis. Non sei se xa podemos ir falando con o noso primeiro convidado. O primeiro convidado trátase de Carlos Morais, verdade? Presidente do Comité da Memoria Histórica do Val da Limia. Ele de Muiños, da aldea de Mugueimes, é autor de numerosas investigacións centradas na recuperación da memoria antifascista nesta comarca. Forma parte xa da Biblioteca da Limia desde hai nada, é militante comunista, unha persoa moi comprometida política e socialmente, colaboradora habitual de moitos medios digitais. Vamos xa con el. Recibimos xa a Carlos Morais, presidente do Comité da Memoria Histórica do Val da Limia. Que tal, Carlos? Benvido, como estás? Hola, moi boa tarde, Nuria. Como pasou no resto de Galicia, na Baixa Limia, os fascistas non tardaron en organizarse despois do golpe, non? E comezaron a actuar apenas uns días despois do alzamento, non? Quería saber un pouco en que zonas actuaban, onde perpetraban os seus crimes nesa zona, Carlos? A ver, como sabedes, o que é o Val do Limia pois son os 6 concellos dunha das comarcas do sul-occidente da Galiza, non? Entón, realmente foi no conxunto dos 6 concellos, nos quais nos intervimos, que son Bande, Calvos de Randín, Entrimo, Lobeira, Lobios e Muiños, non? Pero basicamente o que foron as execucións pois son en sitios bastante concretos, non? Para nós o que é o ponto cero, non, da represión, o centro da infamia, non? É a chamada curva de Fontaboa, que fica na estrada que vai de Bande para Muiños, entre as aldeas de Negueiroá e Xordos, e ali á beira dun regato, o regato do Caúño, pois ten lugar as 2 primeiras execucións das quais nós temos constancia. A primeira foi o día 29 de xullo do 36, ou seja, 9 días despois do inicio do golpe de Estado na Galiza, porque, como ben sabedes, o golpe de Estado na Galiza, a diferencia do conxunto do Estado español, ten lugar o día 20, non? Por iso nos defendemos que o día 20 de xullo é o día do xenocidio galego. Entón, o 29 de xullo do 36 executan na curva de Fontaboa ao primeiro antifascista, que era Juan Manuel Álvarez, coñecido como Noches, un campesiño de 62 anos que formaba parte da dirección do Sindicato Campesiño de Negueiroá. E o día seguinte, o día 30 de xuño, ten lugar a segunda execución neste mesmo sitio, e neste caso é de Genaro Alonso Santos, que era dunha aldea ali próxima, e que foi, e que era padeiro, era de Mexide, pertence tamén ao Concello de Bande, e con toda probabilidade pois formaría parte de algunha das múltiplas organizacións sindicais campesiñas que se estaban organizando desde a vitoria da Frente Popular en febreiro do 36 en toda a comarca. Tratábase un pouco de estender o terror. Eu teño oído dicir que os golpistas non actuaban ao azar, non tiñan moi claros quen eran os seus obxectivos, os que tiñan que eliminar primeiro, non? Sí, efectivamente, digamos que, a ver, nos temos recollido até o momento 49 víctimas, non? Destas 49 víctimas, a nosa análise é persoas que foron executadas no Val do Limia, algunhas non eran do Val do Limia, mas foron transferidas desde a prisión de Ourense e foron executadas, pois, o caso de Roberto Blanco Torres, Eulogio Vázquez Gómez e José Villaverde Iglesias, que foron executados pois na chamada Corga da Videira, no kilómetro 67 da antiga Nacional 540 entre Ourense e Portugal, mas alén diso tamén contabilizamos nestas 47 víctimas mortais do fascismo na comarca aqueles veciños da comarca que foron executados fora da comarca por diferentes razóns, ou ben porque estaban traballando naquele momento fora da comarca, ou vivían fora da comarca, ou que foran trasladados fora da comarca.
Mas sí, o que foi a represión non foi o azar, non se collía as primeiras persoas que encontraban, senón basicamente tiña un objetivo que era descabezar e destruir os principais dirixentes políticos e sindicais existentes naquel momento. E iso foi, bueno, o que levou a que os que realmente cumprían esa función, que eran os sicarios, que eran as milicias falanxistas que actuaban, bueno, que tiñan a súa sede en Bande, que era a cabeza era e sigue sendo a cabeza do partido judicial na comarca, seguían as ordes e as directrices que lles daba pois o tenente, o comandante do posto da Guardia Civil de Bande, que era o tenente Ildefonso Cristóbal Calvo. Así, a represión era selectiva e moi ben seleccionada. Carlos Morais leva anos realizando un traballo moi minucioso, non? Tentando poñer nomes e apelidos a esas 49 víctimas, non? Vas ca túa cámara recollendo testemunhas que nos permiten coñecer tamén de primeira man un pouco quen eran as vítimas e quen eran os represores nesta zona. Testemunhas como estas. Certa verdad é que un tío meu foi torturado e derono por morto, que ao final sobreviviu. Tuvo que marchar para Portugal hasta que o avisaron de que podía regresar. Avisaron varias veces de que andaban detrás del e dixeron ponte de espaldas. El dixo, non, se me tendes que matar, mataime de frente. Traían a morte, querían a lavar que viña xa de sangre, os veciños non deixaron tocala, e que fixeron un escarnio moi grande na guerra, moi grande, moi grande. Era pequena. Sei de 5 que trouxeron ali as conchas e a fusilaron 4. E un escapou formados atadas con alambres nas pernas. E andueron a tiros, pero non lle deron. Cruzou no río, cortou os alambres, foi a parada de Piedade que chama, e partiu para Portugal. Levárono hasta Santa Comba e a mamá acompañando, pero alrededor iban os señoritos Ises. E a xentiña toda quería ir, e saían por os camiños e nos deixaban chegar ao cementerio. A caixa do meu tío, sí. O meu avó non deixaba que a carreteira pasara por determinado sitio hasta que lle chegaran os papéis oficiais que deran autorización para meter a carreteira por aí. E que nun momento dado viñeron a buscar e o pasearon. Esa é a versión que sempre tovemos nós. Pero en realidade non se falaba deste tema, Na miña casa non se falaba moito desto. O sea, era un tema tabú. Tabú, total. Un traballo moi minucioso, como vedes, o que están desenvolvendo os membros do comité da Baixa Limia, Carlos, e que dá conta un pouco do alcance da represión nesa comarca, non? E que describía un pouco quen eran as vítimas, quen eran os represores e que era o clima tamén que se vivía nesa zona de Galicia, non? Carlos. Sí. A ver, nós, como te decía, temos recollido sobre 49. Deses 49, por dar uns datos, digamos, estatísticos, a idade media dos executados está a volta dos 35 anos e medio, son homes, porque salvo o caso de dúas mulleres, a única muller fusilada na provincia de Ourense, que foi Erundina Álvarez Pérez, e que era de Ferreiros, unha das aldeas de Entrimo, e a outra muller que era Gerarda Rodríguez Araúxo, que era natural de Parada do Monte, concello de Lobeira, Labrega, e que faleceu o 7 de agosto do ano 43 en Senderiz, outra das aldeas de Lobeira. Estaba recén parida, foi aldraxada, foi mallada e foi violada polos falanxistas, que posteriormente a lanzaron a unha poza de rego. Entón, no resto das vítimas que nós temos recollido, que se sabe que este tipo de detalles de investigación nunca teñen un final, porque sempre poden aparecer novas vítimas, máis que a vez, a medida que vai pasando o tempo e que vamos mallando, non? Facendo unha cartografía da represión sobre o terreno, pois cada vez é máis difícil, non? Que aparezcan novas vítimas mortais, mas
sempre é posible, mas xa digo, a imensa maioría, o 99% eran homes. Qual é o perfil? Pois mira, o perfil era basicamente un 40% eran labregos, outro 40% podíamos definilos como traballadores e artesaos, pero eran traballadores simbióticos, non? Eran sempre pues, que eran padeiros, que eran carpinteiros, que podían ser obreiros da construción ou xente que traballaba de ferreiros ou de zapateiros, mas tamén se dedicaban ao traballo no campo, non? E o resto, a volta do 20%, eran persoas que podían proceder do que sería a pequena burguesía funcionarial, concretamente mestres, xornalistas, algúns funcionarios das forzas de seguridade, pues, os carabineiros, a xente de policía, guardia municipal, non? Este traballo, como tú dis, de investigación, que é un traballo de investigación de microhistoria moi acoutado a unha determinada zona do noso país, da Galiza, feito por persoas da propia comarca, co cual nos facilita, na inmensa maioría dos casos, entrar nas casas, non? Porque somos coñecidos, as nosas familias son coñecidas polo resto das persoas a coas que queres contactar, pois tenos permitido que ter encontrado a volta de 7 vítimas que non estaban previamente definidas, non? Nos diferentes informes ou censos, tanto de nomes e voces como no informe da Diputación Provincial de Ourense, o cual isto si o lanzamos a nivel xeral das 4.000 e pico víctimas, non, que nomes e voces pois ten recollido no seu informe, nos poríamos na Galiza con a volta de 10.000 o número de persoas que podían ser executadas. Esa é a miña tese, non? A miña tese, desde que empecé con isto, xa fai moitísimos anos, a mí sempre me interesou isto por razóns de tipo familiar, non? Porque os meus avós maternos eran militantes do Partido Comunista e sofreron a represión, pois eu sempre considerei que as cifras que a historiografía académica está moi por debaixo da propia realidade, e no caso concreto da comarca do Val do Limia así o temos constatado e así o temos demostrado. Algúns destes represaliados conseguiron fuxir, non? Pasaron a Portugal e ali foron acubillados, foron refuxiados, non? En distintas localidades, como o caso de Castro Leboreiro, non? Por exemplo. Sí, digamos, unha das características da nosa comarca, que é unha comarca fronteiriza, unha parte dos concellos fan fronteira con Portugal, e isto facilitou que para evitar fuxir dunha morte segura centenares de labregos e centenares de militantes tanto das forzas políticas da Frente Popular como do sindicalismo campesiño pois buscaran acubillo en Portugal. Castro Laboreiro, que pertence ao Concello de Melgaso e que fai fronteira basicamente co Concello de Entrimo, pois foi unha dos lugares, non, que polas súas características xeográficas, porque estaba perdido da man, digamos, do Estado portugués, prácticamente o Estado non existía, pois foi un dos lugares onde se agocharon durante semanas, meses e mesmo anos centenares de persoas, e tamén foi aquí donde apareceu, non, o primeiro xerme insurxente de carácter guerrilleiro que operou no Val do Limia entre 1939 e 1943 e que estaba dirixido pois, por Vito García García, un asturiano que tiña sido enviado ao norte de Portugal por a Terceira Internacional após o final da Guerra Civil en 1939 con unha serie de tarefas e que despois por unha serie de circunstancias acabou en Castro Laboreiro e logrou organizar a unha parte dos exiliados galegos da comarca que estaban en Castro Laboreiro, pois máis tamén a unha parte dos asturianos que tiñan tamén buscado refugio ou estaban en Castro Laboreiro pois buscando unha saída para alén mar após a caída do que era a Frente Asturiana. Carlos, boas, son Germán de aquí do Galiportus Podcast, que tal?
Hola, moi boa tarde, Germán. Mira, eu queria che preguntar tamén un pouquiño aí a camiño, agora que falas de puntos xeográficos e da importancia da raya de Castro Leboreiro, un pouquiño máis atrás da Baixa Limia, xa hai prácticamente na fronteira entre o Arnoia, a Baixa Limia, o Limia e a propia terra de Celanova, pois tamén temos un punto importante como é o Alto do Furriolo, esa zona como é a Poza das Rás, aí situada entre a medio camiño un pouquiño entre Celanova e Xincio de Limia. Que datos, que cifras manexamos aí do significado un pouco tamén dese lugar que está sendo tamén moitas veces rememoriado e manexeado? A ver, o que sería as terras de Celanova e concretamente a Poza das Rás, que está no concello de Berea, ¿no? Que é o concello anterior, que fai fronteira con Bande, pois a fica fora da nosa, digamos, xurisdicción xeográfica de actuación. Entón, quen está levando a investigación e quen está preparando un homenaxe creo que son as 3 ou 4 víctimas que foron executadas aí nese ponto, ¿no? Nese lugar da infamia, pois son os compañeiros e as compañeiras do Comité pola Memoria Histórica de Celanova, co cual temos unha relación magnífica e de colaboración permanente. Entón, quen sabe exactamente diso son eles, non? Eu diso xa non sei tanto, non? Podo saber algunhas cousas, mas quen ten un coñecemento pormenorizado diso son eles. O caso concreto do Furriolo, o Furriolo pois era un dos lugares donde se executaban ou foron executados unha parte dos presos políticos que eran sacados da prisión de Celanova, do mosteiro de San Salvador de Celanova, e ali eran paseados, e tamén aí se intentou pasear algúns destacados militantes pois que proviñan do Val do Limia, concretamente pois o Elixio Rodríguez, que era un aviador e que ten un libro, ¿no? Matade o Mañá, donde hai unha crónica moi pormenorizada como logrou zafar a última hora de ser executado no Furriolo, pois pola intercesión pois do que era un dos dirixentes, un dos oficiais dos carabineiros que o coñecía a súa familia, e a última hora o sacou das gadoupas da morte ali no Furriol. Mas xa vos digo, quen sabe realmente disto tens que contactar coa xente do Comité pola Memoria Histórica de Celanova. Claro. O Comité da Val da Limia leva meses preparando que vai ser unha cita moi importante o ano que ven, non? Que será ese primeiro Congreso Internacional da Guerrilla Antifascista na provincia de Ourense, que vai ter lugar, teño entendido, non? En Entrimo a mediados de xaneiro do ano que ven. Non sei como van, Carlos, os preparativos, e que nos podes avanzar sobre esta cita tan importante? A ver, unha das grandes iniciativas que en parte quebra o que sería os traballos realizados desde que nos fundamos, porque o noso comité foi criado agora hai exactamente 8 anos, en marzo do ano 2018, ¿no? Foi constituído. Entón, o que nos habitualmente facemos digamos, de traballo, ¿no? Anual, é un homenaxe anual nos diferentes concellos da comarca, e iso nos ten permitido chantar 7 monólitos indicando aqueles lugares da memoria ou lugares da infamia que pasan a converterse en lugares da memoria. Facemos tamén un roteiro anual por diferentes pontos da xeografía da comarca, aparte de facer os traballos, como ben dixeches, de investigación, ¿no? De intentar resgatar do esquecimento as vítimas do fascismo, de intentar restituir a verdade, reparar a justicia, recuperar a súa memoria, a súa dignidade, e reconstruir a historia dese período, ¿no? Do período republicano, e ponda en valor as conquistas atinxidas en dereitos e liberdades individuais e colectivas, mas tamén denunciar a brutalidade do período posterior, ¿no? A represión padecida contra ese movimento popular organizado polas autoridades, ¿no? Ilegítimas, ¿no? Que emanaron dese golpe do verano 36, ¿no? Entón, este ano decidimos, a Asamblea Xeral do Comité, que normalmente ten lugar a inicio de ano, aprobou convocar o primeiro Congreso Internacional da Guerrilla Antifascista na provincia de Ourense, que vai ter lugar en Entrimo entre o día 15 e o día 17 de xaneiro do ano 2027. Ou seja, estamos a pouco máis de medio ano, non? Entón, o objetivo deste congreso é intentar correxir, non, certas carencias na investigación
sobre un dos fenómenos máis importantes do que sería a resistencia política, ¿no? Neste caso, resistencia político-militar ao franquismo, e donde na provincia de Ourense xogou un papel determinante a loita guerrilleira, pois polas propias características obxectivas da provincia de Ourense, non? Pois unha orografía moi accidentada, unha fronteira enorme con Portugal, todo isto facilitou que esta loita político-militar contra o franquismo atinxise un grado de desenvolvimento que nos permite afirmar que a altura da metade da década dos anos 40, o século pasado, a única frente de guerra estruturada que desafiaba o franquismo no Estado español era a que tiña lugar entre a guerrilla galega e as forzas do exército, Guardia Civil, Carabineiros e militares falanxistas, nunha liña de frente que... Parece que perdemos un pouco a comunicación, Carlos. A ver, agora? Sí, ahora sí. Escuitamos. Sí. Decía que podemos afirmar, sin ser exagerados, que a altura da metade dos anos 40 do século pasado había unha liña de frente de guerra continuaba desde o barco de Valdeorras, a parte máis oriental da provincia de Ourense, até a zona do Val do Limia e Castro Laboreiro, non? Porque tampouco podemos entender, digamos, a provincia de Ourense neste caso únicamente collendo que son as fronteiras xurídicas, non? da actual provincia de Ourense, non? Senón que a provincia de Ourense, do punto de vista guerrilleiro, pues, tens que incorporar no seu occidente a parte portuguesa da Serra do Laboreiro e na parte oriental, pues, as comarcas do Bierzo, da Cabreira e da Seabra, non? Entón, nós o que pretendemos con este congreso é reunir a unha boa parte dos historiadores, dos investigadores, non? Que teñen estudado ou que seguen estudando a guerrilla na provincia de Ourense e temos xa fechado o programa. Van intervir a volta de 26 persoas, digo a volta porque aparte de 23 ponencias que se van a presentar de diferentes temáticas, o congreso pois tamén terá un debate, non? Sobre, neste caso concreto, o tratamento no ensino do golpe fascista do 36 e a posterior resistencia, un recital poético, unha exposición e tamén unha visita guiada a Castro Laboreiro, non? Como vai o congreso? Bueno, o congreso é un congreso moi ambicioso. Temos fechado, digamos, como te dixen antes, o que sería o programa provisorio. Está xa aberto a inscripción, non? Estamos resolvendo todos os asuntos de tipo logístico, organizativo e financiero, que serían a asignatura de convenio coas universidades galegas, con diferentes institucións, e buscando, basicamente, nestes momentos, fundos que nos permitan facer o congreso nunhas condicións dignas. Entón, é algo, xa vos digo, moi ambicioso e, por tanto, moi complexo para unha entidade como a nosa, que é unha entidade que se autoxestiona e que até agora ten funcionado basicamente mediante autofinanciamento. Todas as nosas iniciativas son financiadas pois coas achegas económicas non só dos socios e das socias, senón tamén dos familiares e amigos da causa do antifascismo. Pois anotamos esa cita do 15 ao 17 de xaneiro do ano que ven en Entrimo, o primeiro Congreso Internacional da Guerrilla Antifascista na provincia de Ourense. Quedaremos pendentes a ver o que dá de si esta cita tan importante. Carlos Morais, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe. Unha aperta. Moito obrigado a vos por contar connosco. Un saúdo. Un saúdo. Moi ben, despois de falarmos aquí con Carlos Morais, o presidente da Comité da Memoria Histórica da Baixa Limia, temos un novo convidado neste noso programa. Aquí entrou Galiportos e a ferida aberta do 36, atravesamos a raya e falamos xa con Américo Rodríguez, investigador arraiano, estudoso da súa terra, como lle gusta el dicir,
con formación superior en informática, profesor durante moitos anos e axudante tamén aí na raya a fundar asociacións importantes como é a o CAN de Castro Laboreiro e o Núcleo de Estudios e Pesquisa dos Montes do Laboreiro, aí no marco, nese marco montañoso. Boas, Américo, como estás? Muito bem, obrigado pelo convite, Germán. Uma palavra também de apreço ao professor José Cid e também deixo cumprimentos ao vosso anterior convidado, Carlos Moraes, que tenho o gosto de conhecerem. É unha maravilla, saúdeche tamén aquí Nuria, compañera miña. Que tal, como estás, Américo? Encantada de falar contigo. Nuria tamén está a facer o programa connosco, realiza o seu podcast da Ferida Aberta do 36, co cal temos hoxe un programa moi interesante aí a camiño entre cuestións galaico-portuguesas e cuestións puramente historiográficas de represión franquista. Contanos, Américo, aí como bo coñecedor un pouco do que significou a guerra e o que significou a fuxida para outro lado da raya, que significou, que representou Castro Laboreiro en todo isto? Ora, gosto em falar também com a Núria e a todos os vossos ouvintes. Ora, Castro Laboreiro tem uma situação estratégica geograficamente fantástica, porque tem a raia seca do Marco 2 ao Marco 53, ou seja, entre o Minho e o Lima, entre os rios Minho e Lima, é um sítio de fácil achego, ou seja, é uma zona montanhosa, são 90 km quadrados de floresta, de montanha, ou seja, onde o passo da Galiza para Portugal é muito fácil, ou da Espanha para Portugal. E eu cresci a ouvir essas histórias, não é? Cresci a ouvir essas histórias e foi um momento complicado para todos. Claro que mais para os espanhóis, para os galegos. Foi um momento também solidário, ou seja, pessoas desesperadas. Muitos não incorporaram o serviço militar, ou seja, não foram à guerra porque se salvaram em Castro Laboreiro. Outros não morreram porque estiveram em Castro Laboreiro e alguns até saíram para o estrangeiro. Estamos a falar de um número indeterminado de pessoas, que ainda hoje nós fazemos contas para saber quantos foram. Hai algún estudio, disculpa, Américo, hai algún estudio que fala regularmente entre uns 500 e 800 refuxiados, máis ou menos, principalmente varóns e homes xovens galegos? Possível que sim, porque alguns tiveram uma noite ou duas. Nós só damos conta daqueles que deixaram algum rastro, ou escrito ou oral. O resto nós sabemos que foi um local de passagem e é difícil quantificar. Ora, em julho de 36, Castro Laboreiro começou a receber gente que não queria ser incorporada, ou políticos, ou, por exemplo, Eudósia, que era uma professora de Louveira, que chega em 20 de julho, logo, e essa gente, uns para fugir à incorporação militar e outros, como por exemplo o Valdo, que era o alcaide de Antrimo, porque Castro Laboreiro tem ali uma série de comarcas como tudo próximo, Lóbios, Antrimo, Louveira, Bande, Bereia, Quintela de Leirado, Padrenda, todas estas localidades fazem fronteira com Castro Laboreiro. E é um sítio, quer dizer, é salvação, não é? Passar para o outro lado da raia. Depois havia alguma rede de conhecimentos do contrabando, por exemplo, e de lojas, do monte, das pessoas se conhecerem no pastoreio. Até havia um casamento ou outro, havia familiares, e esta rede vai funcionar, ou este conjunto de redes vai funcionar, e depois a palavra vai passando, não é? Ora, há dois momentos claros dos refugiados em Castro Laboreiro. Há um primeiro momento, que é esta gente que tenta de alguma forma não fazer parte da guerra e fugir, e depois há um segundo momento, depois do fim da guerra, depois da primavera de 39,
há um segundo momento com guerrilheiros, gente já com a experiência da frente de guerra, ou seja, gente que está ali à espera de se salvar também, mas possivelmente com alguma esperança que digamos que os aliados façam qualquer coisa e Franco, ou seja, caia o fascismo, e todo Castro Laboreiro acaba por ser uma placa giratória e de permanência de muita gente, com dificuldades económicas, não é? As pessoas sobreviviam como podiam, e aí é que há muita solidariedade. É um momento muito solidário, por isso eu falava há bocadinho disso. Como conseguían burlar as autoridades? Porque non hai que esquecer que estaban nese momento en marcha dúas ditaduras, unha en España e outra en Portugal. Como conseguían introducirse nesas rutas e poder sobrevivir nese ambiente tan hostil? Tendo en conta América que efectivamente é o que comentas, é un pouco, non? É o primeiro punto Castro Laboreiro que despois da raia mollada, da raia húmeda do río, comeza a aventura aí pola montaña, efectivamente. A ditadura portuguesa em 36 ainda é macia, é uma ditadura macia, e num primeiro momento as forças de segurança vão fazendo alguma coisa, mas não atuam logo, ou seja, não tem uma reação. Claro que há alguns documentos que provam que há algumas movimentações, mas não é nada de grave, porque a ditadura vai ser mais musculada com o fim da Segunda Guerra Mundial em Portugal, mas nessa altura Salazar não está há muitos anos no poder e, claro que Castro Laboreiro tem 3 postos de guarda fiscal, há 3 postos de guarda fiscal, e mesmo assim os refugiados vivem. Recordo Castro Laboreiro, para aqueles que não sabem, Castro Laboreiro, as pessoas têm 2 casas, uma de verão e outra de inverno, e os refugiados beneficiaram dessas 2 casas. Por vezes estavam com a família, mas, por exemplo, quando a família estava na invernia, ou seja, do mês de dezembro a março, eles normalmente estavam na casa de verão. Quando a família mudava para o verão, alguns deles ficavam na inverneira. E isso, ter 2 casas de família, facilitou imenso, digamos, o esconder dessa gente toda. Desesperada, não é? Desesperada. O sentimento que eu consegui apanhar, digamos assim, ou ouvir das pessoas mais velhas, não é muito nítido. Ou seja, eram pessoas que estavam desesperadas e havia no início dificuldade em perceber a situação deles. Claro que aqueles que tinham familiares ali ou conhecidos ajudaram outros que vieram depois, não é? Mas eu penso que se fosse ao contrário era exatamente igual. Ou seja, quando nós vemos alguém desesperado, a parte humana nossa, o humano, vem ao de cima. E ali era gente que tinha mesmo que... por vezes podia ser a vida e a morte, não é? Porque há alguém jovem, com 20 anos, que tem que ir para a frente de guerra, pode morrer. Ele a única coisa que quer é trabalhar, é pegar o arado, trabalhar ir com as vacas para o monte, não é? Que na maior parte eram labregos, não é? Eram pessoas ligadas ao campo. Não querem ir para a guerra, obviamente. Os que tinham algum passado político, sim, esse era perigoso, era muito perigoso. Castro Laboreiro passa uma série de figuras fantásticas por Castro Laboreiro, com respeito por todas as outras dezenas de pessoas que ali passaram, mas, por exemplo, falo, por exemplo, em Alonso Rios, ou Armando Mazas, por exemplo, o Chocolito, Eudósia, a professora, que é um conto de fadas quase em Castro Laboreiro, José Alemani, o Papán, alguns alcaides, por exemplo, o alcaide de Rairis de Veiga, que era Elísio Esteves, ou seja, há muita gente, há jovens, mas também há gente importante, não é? E que transforma Castro Laboreiro num sítio muito especial. Depois de 39 chegam outras pessoas de Lugo, zona de Lugo, leoneses, asturianos e um homem muito importante, Vítor Garcia, Manolo Dente
de Douro, e forma-se ali uma guerrilha que vai criar ali muita entropia até o ano 1943 ainda, e mais tarde ainda há mais gente que continua ali até 48, por exemplo, 47, 48, há alguns casos. Hai dous episodios importantes, non? Se repasamos un pouco a historia dese movimento guerrilleiro, non máis organizado, non? Acabas de mencionar o caso do brasileiro, non? De Víctor García, non? Como foi esa caída dese grupo aí alá polo ano 43 en Castro Leboreiro, ou tamén ese bombardeo de Cambedo da Raia no 46? Ora, nós continuamos à volta disso. Nós sabemos claramente que em Castro Laboreiro veio um grupo que veio de Vinhais, trazido, ou seja, é um grupo que vem das Astúrias, é um grupo de muita gente, quase 30 guerrilheiros que vêm das Astúrias para passar em Vinhais, em trás dos montes, e Manolo Dente de Ouro vai ao encontro deles para tirar de lá alguns. Esse grupo tem gafas, que é Marcelino Fernandes Villanueva, tem Moran Garcia, César Rio Rodrigues, pessoas conhecidas da Federação de Guerrilhas de Leão Galiza, não é? E ele vai, Manolo Dente de Ouro, que era amigo de Marcelino, gafas, vai lá buscar um grupo deles. Isto estamos no verão de 1940. E vai buscar um grupo deles e ficam ali muito isolados, porque estão no monte, não estão em casas. Esse grupo de indivíduos com experiência de frente de guerra ficam isolados, estão no monte, e o que vai acontecer depois vai ser alguns atracos a comércios do lado galego, principalmente na Baixa Límia, onde tragicamente morrem pessoas, também morrem guerrilheiros, e este período é um período muito conturbado e que depois vai fazer mexer, digamos, as forças policiais, principalmente em maio de 1943, quando Manolo Dente de Ouro, ou seja, Víctor Garcia, tragicamente, para não ser preso, acaba por, nessa discussão, morrer um guarda fiscal no lugar da vila de Castro Laboreiro. Isso vai mudar toda o, digamos, aquilo que estava a acontecer até ao momento. Ou seja, a guerrilha vai ficar mais acossada, não é? As forças de segurança vão estar mais em foco em cima deles. Ou seja, estamos aqui num período muito longo, de 36 a 43, um período estamos a falar de uma população de 1000 e tal pessoas, Castro Laboreiro, 90 km², e que vai ter, digamos, um acréscimo desta gente, não é? Que tenta também sobreviver, alguns com contrabando, outros que recebem víveres e dinheiro da família, a família vai-lhe fazendo chegar coisas e dinheiro, e todos lutam para sobreviver. Quando acaba a guerra em 39, muitos daqueles que estavam ali por causa de não querer ser incorporados, muitos voltaram à Galiza, à Espanha, e alguns sofreram muitos anos de serviço militar, de campos de concentração, ou seja, sofreram as passas do inferno, não é? Ainda. E esos veciños que lles deron a Cubillo, recibiron tamén escarmiento, foron castigados por prestar apoio a estes grupos de guerrilleiros? Há um caso ou outro de gente que foi presa e que teve processos na comarca de Melgaço. Por exemplo, Eudósia, quando é presa com o pai e com a mãe, que são de Lubeira, a família da casa, a pessoa mais velha, que é António Rendeiro, é preso e é instruído um processo. Há mais casos, é óbvio. Agora, havia muita solidariedade entre os castrejos e muita complicidade, que foram poucas as acusas que houve. Ou seja, os próprios castrejos ajudavam as pessoas a camuflar-se, a esconder-se no monte, quando, por exemplo, as forças de segurança chegavam-se aos povos, eles fugiam para grutas e buracos que existem no monte, próximo dos lugares, não é? E era uma forma de sobreviverem. E isso era a cumplicidade dos castrejos. Segue viva hoxe en día a memoria destes loitadores nesa zona?
Ora, o povo esquece as coisas logo. Eu queria deixar aqui uma palavra para um homem que é Ângelo Rodrigues Galhardo, o professor Ângelo Rodrigues Galhardo, e o professor Romano Alonso Santos, que no início deste século, este era um tema quase morto. Claro que tínhamos algumas histórias, aqueles que nos interessámos pela recuperação da memória e por saber mais sobre a nossa terra, porque a cultura hoje também é importante para outras coisas, não é? Mas é pouca gente que se dedica a isto e a recuperar a memória. E o tema estava quase morto no final dos anos 90, porque os mais velhos estavam a morrer, aqueles que reviveram a guerra, que conheceram os refugiados, não é? Que interagiram com eles e neste momento há uma recuperação evidente porque muita gente tem trabalhado o tema e o tema é interessantíssimo do ponto de vista humano, em todos os aspectos. É moi interesante, sí, Américo, e un pouco a raíz do que comenta tamén Nuria, a cuestión da memoria democrática do lado daqui do Leboreiro, do lado norte, estamos sempre a voltas ca cuestión, sempre nos queixamos de que, bueno, pues hai un traballo moi grande que non se fixo e que aínda está por facer. Do lado portugués xa nos deixas claro que tamén pues foi un esquecemento continuo durante décadas. Para cando pode haber ese centro de recuperación tamén, acabar un pouco entre o salazarismo e as influencias que houve nesa acollida tamén de galegos que atravesaban a raya. É dicir, é posible sairmos un pouco do ámbito académico e chegar á opinión pública que poida haber unha mudanza nese sentido? Os escritos são importantes, os locais, por exemplo, os esconderijos estarem sinalizados e entrarem no roteiro cultural, por exemplo, de trilhos pedestres e de serem recuperados pela cultura local, não é? Pelas instituições que tutelam a cultura. Por exemplo, casas emblemáticas onde estiveram refugiados e onde aconteceram tragédias e prisões, serem conhecidos. Ora, isso é um trabalho que está-se a fazer neste momento, ou seja, recuperar todos estes locais, pelo menos os mais importantes, de forma até serem pontos de atração turística. E de criação de identidade, e de forma que as próximas gerações entendam este fenómeno e o valorizem. Pois Américo Rodríguez en directo desde Castro Leboreiro. Tamén Américo é académico do Couto Mixto. Temos que deixar aí ese recoñecemento por riba da mesa, Américo. Sim, con imenso gosto. Un placer terte aquí no Galiportos, na ferida aberta neste programa 2. Parabéns polo teu traballo, polas túas investigacións. Graciñas, obrigado polo teu tempo. Unha aperta. Eu é que agradeço tudo, o convite e esta oportunidade de falar da minha terra e deste momento que foi trágico para muita gente e que muitas vezes nós não temos a noção deste período mau mesmo, onde morreram pessoas, onde houve também solidariedade, é verdade, mas é um tempo, a história ensina-nos coisas, nós é que temos que as aprender e interiorizar esencialmente. Pois Américo, aquí aprendemos moito contigo. Graciñas, obrigado polo teu tempo. Nada, un gosto, foi un gosto. Mico. En xaneiro do ano 1961, un poeta militante antifranquista protagonizou un golpe de efecto para denunciar internacionalmente as ditaduras de Franco e de Salazar. Falamos, claro, de Xosé Velo, de Pepe Velo e da chamada Operación Dulcinea, ese secuestro dun barco rebautizado como Santa Liberdade que acabou chamando a atención do propio presidente dos Estados Unidos. Estamos otra vez solos y encarcelados y en el destierro. Mr. President, what is the official government position in regard to the Portuguese seized ship? Segrest de Santa Maria és una acció duta a terme per 24 homes, 12 espanyols i 12 portuguesos, bàsicament inspirats per Pepe Velo, que és un
independentista radical de esquerras. Velo, además de ser intelectual... É un fragmento da serie documental realizada por Aser Álvarez alrededor da figura de Pepe Velo. Que tal, Aser? Como estás? Moi boas, benvido. Moi ben, moitas grazas a vos por acollerme. Era Velo un idealista ou un estratega? Bueno, hai opinións para todos. Para min era un visionario, era un estratega, un home que, de feito, era tan boa estratega que a súa operación, a operación que ia ser chamada Operación Compostela, non? Ao final chamouse Operación Dulcinea, pero originalmente era Operación Compostela. O de Operación Dulcinea foi unha concesión de Velo a parte portuguesa da operación, non? Que era unha operación, el día moi claro que tiña que ser unha operación ibérica. E para min Velo é un estratega no sentido en que ele estudiou, por exemplo, Dereito Internacional Público e Privado durante varios anos para que esa operación nunca fora considerada un acto de piratería. E, de feito, tivo que enfrontarse os seus correligionarios, non? A Galbao e a Soutomayor, porque cando chegaron a Recife, pois claro, eran homes, 24 homes que tiñan que volver a comezar de cero e moitos diles querían coller o diñeiro que había na caixa forte do barco, non? Que había moitos bolívares, dólares, moneda brasileira, pesetas, e Velo aí foi un home nese sentido moi claro e contundente, preparouno todo moi ben, e cando se desclasifican os papéis do Departamento de Estado dos Estados Unidos, en todo momento é considerado un acto político, un acto revolucionario, e así foi tratado en todo momento. Para outra xente, pois sería evidentemente un idealista, e mesmo para outros un toliño, claro, porque realmente facer o que fixeron había que estar un pouco zumbados porque se xogaban o pelexo, non só el, sino o seu propio fillo, con 17 anos, non? O de Víctor Velo, que a mí foi algo que me pareceu admirable, non? Eu a primeira pregunta que lle tiven que facer a Víctor cando coñecín persoalmente en Sao Paulo, cando fomos recuperar os papéis do seu pai, que corrían o risco de perderse todo aquilo, foi: que che dixo teu pai cando lle dixeches que querías ir con eles, non? Porque Víctor non ten fillos, non? E que lle dixo? E dixo Víctor, quedouse así un pouco estupefacto, non? Digo, que carallo me está preguntando isto, e di, meu pai sorriu. E digo, pois non sabes a xenerosidade do teu pai, non? Que eu si tiño fillos, non? E podo imaginar, pois, que un fillo de 17 anos me dixera que quería vir na operación, por moito que xa estivera politizado, que xa estaba no Partido Comunista na Universidade de Caracas, que vivira na súa casa os preparativos de toda aquela operación durante moitos meses, anos incluso, e bueno, e así era Velo. Velo era un quixote, un home totalmente, un poeta, un revolucionario e un visionario, non? Un home, un activista, non? E polo que puideches investigar para este traballo, como se xestou ese secuestro? Que pretendía conseguir este grupo con esta acción? Bueno, o secuestro xéstase, contámolo na primeira peza documental que fixemos sobre Velo, non? Que realmente é a través do Galeuzca. O Galeuzca é o que, digamos, é o prolegómeno do Directorio Revolucionario Ibérico de Liberación. Os vascos e os cataláns financian parte da operación, non se involucran directamente, pero sí que financian parte da operación, conforme investigou o catedrático Xosé Estévez. Eso sí que o sabemos. Si realmente vai se xestando como unha operación na que Velo prepara todo dun xeito moi concienzudo, xa digo, estudando moito dereito internacional público e privado para saber como, digamos, neste caso, pois, que o acto non pode ser considerado nunca un acto de piratería, facendo todos os preparativos dun xeito moi meticuloso, non? Como era il, pero ao mesmo tempo con moitos problemas, porque había moi pouquiño diñeiro, moi poucos medios, había que traballar pois eso, con moita discreción, porque lle estaban seguindo, estaban pisando os talóns mesmo en Venezuela, non? Porque Velo considerabas un tipo moi perigoso, un antifascista furibundo, e un home cunha capacidade de organización
extraordinaria. E xa está así desde o seu apartamento de Caracas, onde el xa ten unha situación persoal bastante consolidada, director dun colexio privado pois moi prestixioso en Caracas, onde mesmo se formaron algunhas das élites políticas democráticas, unha situación xa consolidada, pero el está pensando que no ano 61 pois eso, non se dá por satisfeito, dicir, con que Franco e Salazar vayan morrer de vellos. Eles o que queren é denunciar en principio a nivel internacional a pervivencia de dúas ditaduras ibéricas, e daí está pois ese audio que rescatamos de Kennedy, ¿no? Que na primeira rolda de prensa que dá como presidente dos Estados Unidos ten que falar desta operación porque hai cidadanos americanos a bordo. Sí, increíble, pero certo. E despois xa tamén que outro obxectivo, que era o obxectivo inicial, que o de, digamos, erguer todos uns movementos de insurrección nas colonias, que aí hai unha parte moi enigmática de toda esta historia que vencella a velo, pois ca súa estadía en Guinea, en Fernando Po, cando a súa nai o manda para ali para quitarlle o dargadoupas aos falanxistas locais que o querían liquidar directamente. A súa nai era unha muller pois de ideoloxía de dereita, entón manda a velo unha tempada ali, e non se sabe moi ben que fai, pero sí que el tiña seguramente moitos contactos. Había moita xente de Celanova, de Quintela de Leirado, de Padrenda, de Crespos, todas esas zonas da Raya que estaban en Guinea, en Fernando Po, e posiblemente deixara feitos contactos para preparar pois esa operación de insurrección que pouco a pouco foran levantando eses focos revolucionarios. Pero bueno, todo deu ao traste pois porque houve a mala sorte de que houve un morto a bordo, un ferido, e que ademais na viaxe de preparación, que isto é algo que non se sabe, que nos podemos comprobar tras a entrevista que fixemos con Camilo Mortagua pouco antes de que morrera no pobro que vivía en Alvito, en Portugal, que tanto el como Galvao, que fixeran unha viaxe no Santa María para ver onde había armas, as barcas lanzadeiras que había e tal, e que Galvao, que parece que se pasou toda a viaxe bebendo whisky, pasando de todo. Ese foi un dos grandes primeiros enfrontamentos con velo, porque cando lles piden un informe de que tipo de barcas lanzadeiras había, que armas e tal, pois o tipo solta ali un rollo e tal, e velo se decata de que Galvao é un auténtico botarate e un fanfarrón e un tipo así moi co que hai unha animadversión total dentro do principio, pero ten que tragalo, digamos, de algún xeito, porque é o interlocutor que Humberto Delgado establece para esta operación, e polo tanto o que ten moi claro velo é que a operación ten que ser unha operación ibérica, porque o barco ten pabellón nacionalidade portuguesa, e porque ele era un iberista convencido, e porque as ditaduras estaban na Península Ibérica pervivindo naquel momento, e eles queren denunciar ante a Operación Pública Internacional pois a existencia destas ditaduras. E dentro do punto de vista propagandístico, publicitario, de denuncia, é un éxito total e absoluto. Dende outro punto de vista de levantar os focos de insurrección popular, pois evidentemente non puideron levar a cabo ese segundo obxectivo. Pero que impacto tivo en Portugal e tamén en Galicia, en España, este operativo? Supoño que as dúas dictaduras gardaríanse moi moito e procurarían e intentarían silenciar no posible este capítulo. Sí, claro, o primeiro que quixeron facer foi primeiro acusalos de piratas, segundo saíron a fragata Canarias e outra a intentar buscar o barco e a fundilo. Por eso Kennedy se implica tanto na operación, porque Kennedy non pode permitir que estes dous tarados que fundan o barco, pero ao mesmo tempo temos que ter contentiños porque está instalando as primeiras bases norteamericanas na Península Ibérica. Entón, bueno, actúa dun xeito moi civilino, así moi con moita man esquerda, pero o que ten moi claro é que a operación é unha operación política, que el ten que protexer os cidadáns norteamericanos e tratar de conter a Franco e a Salazar, que o que menos queren é que se fale desta operación e, por suposto, que se fale de que o capitán, o ideólogo, o grande
deseñador de toda a operación é un galego chamado Xosé Velo Mosquera, que se lle foi das mans, non, de algún xeito, porque o intentaron trincar aquí, xunto co irmán de Mariano Otero Castelao, é torturado, preso, e, bueno, consiguen fuxir por unha serie de avatares grazas a intermediación do Unitarian Service e de Rómulo Gallegos, pero polos pelos, realmente, entón, bueno, nese momento que se fai é silenciar total e absolutamente a figura de Velo, parece que Galbao é o gran cabecilla de toda a operación, e entón, eso, dentro do punto de vista de Franco, era máis interesante pensar que era un rollo dos portugueses, e non un rollo que iba con eles, e pola parte, digamos, do propio Velo, que era un home moi pouco dado digamos, adulacións do seu propio ego, pois, de algún xeito, el nunca deu a súa versión do asunto para non, digamos, enturbiar para nada o extraordinario éxito, porque a corrente de simpatía internacional que esperta esta operación é tal que non é que teña repercusión en Portugal e en España, onde intentan silenciarlo e nos medios falan de que los torturadores e los secuestradores e non sei que, o sea, todo pura propaganda, sino que están nos medios de comunicación de todo o mundo durante 12 días, non? E isto é un éxito total e absoluto de moi pensado, moi meditado, moi preparado por Pepe Velo e a súa man dereita na operación, que curiosamente non é un galego, sino que é un xornalista moi noviño daquela, que era Miguel Urbano Rodríguez, un portugués, un home que estaba morando daquela en Sao Paulo, que traballaba nun medio de comunicación moi importante en Sao Paulo, e que nada máis, que ademais estaba nas antípodas ideolóxicas, ¿no? Porque era un furibundo comunista, e Velo non o era, pero, sin embargo, conectan dun xeito total e absoluto, e é o que leva canda Velo pois toda a campaña de comunicación que se fai dentro do barco e bueno, os que logran pois un éxito extraordinario a nivel de denuncia de que no ano 1961 hai, con connivencia de todas as democracias occidentais, perviven dúas dictaduras na Península Ibérica totalmente anacrónicas que siguen matando, torturando e bueno, e polo menos que os demócratas do mundo inteiro pois se enteren de que hai xente que non se dá por satisfeita con esa situación e eu creo que ese é o grande éxito de Pepe Velo. Boas a ser, son Germán. E ata que punto podemos decir tamén que un pouco pode existir ou non sei, conexión tamén entre este movemento, entre este secuestro en pleno comezo tamén das emancipacións coloniais da parte portuguesa, é dicir, foi un pequeno gran xesto tamén que, bueno, un pouco xa axudou en parte a que tamén se vira isto desde as colonias ou non chegou a tanto calado, digo porque a repercusión chegou a Kennedy. Por suposto que sí, o sea, o Santa María na historiografía portuguesa, o sea, é unha das cousas que máis satisfeito estou, primeiro, que por primeira vez se ti te metes na página web da RTP e buscas Xosé Velo, aparece, cando foi no ano 2022, non? Que eran os 50 anos da súa morte, o Pepe Velo como grande ideólogo da toma do Santa María. E isto é algo moi importante, porque eso ata agora nunca se falara. Sempre pensábase que Galbao, que fora el, o grande cabecilla, porque el falaba inglés, entón moitas veces erixiuse en voceiro do grupo, e, polo tanto, Velo, que non falaba inglés, nese sentido, como nunca quixo, digamos, eclipsar a figura de Galbao, sí controlalo, porque era un tipo que era un auténtico botarate e unha vedette histriónica, non? Como tamén a define Xavier Montañé, pero que sí está xa dende hai moito tempo, digamos, é unha convención, é que o Santa María, o Santa Liberdade, a toma revolucionaria do drill, do Santa Liberdade, é o principio do fin do salazarismo. O sea, demostra que 24 homes poden poñer en xaque as dúas dictaduras ibéricas, poden poñer a toda a opinión pública internacional en contra de dúas dictaduras e a favor dunha acción revolucionaria comandada por 24
homes demócratas, tanto galegos como portugueses. E isto é un exitazo extraordinario, non? O que non se sabía, e o que, de algún xeito, pois, humildemente, nos tratamos de chegar a esclarecer no ámbito portugués, é que o grande ideólogo desta operación era un galego chamado Xosé Velo, e non un fantasma auténtico chamado Enrique Galbao, que, digamos, foi un mal menor no sentido de que Velo o tivo que comer con patacas porque así o designou Humberto Delgado, aínda que houve unha enorme animadversión dende o principio, e efectivamente a súa intuición non lle fallou, non? Porque primeiro esa operación previa de preparación da operación que fixeron Ile Camilo Mortagua e que o tipo non fixo o seu traballo ben, xa dedicouse a beber whisky, a ligar cas americanas que iban no barco e tal, por lo que nos contaba Camilo Mortagua, en lugar de facer o traballo, cando os medios eran tan limitados, había tan pouquiño diñeiro e tal, non? O cal xa foi, o inicio foi moi malo e despois o remate seguiu sendo malo, porque te digo, o sea, Velo, no momento en que les chegan a Recife o día 2 de febreiro de 1961, día de Yemanjá, da deusa dos mares, non? Esos aclamados por unha multitude no Porto de Recife, tense que enfrontar tanto con Galbao como con Soutomayor e dille por enriba do meu cadáver se queredes levantar, digamos, o diñeiro que hai aquí nesta caixa forte, porque sería tirar por terra todo o esforzo que fixeran e toda a estrategia de que fora unha operación política e non unha operación de piratería, porque no momento en que eles roubaran un solo céntimo do que había naquela caixa forte, o acto podía ser considerado un acto de piratería segundo as leis do dereito internacional. Entón, nese sentido, Velo, pois, bueno, rematou sendo expulsado do drill, mira que paradoxa, polos outros dous, non? Que eran o directorio, digamos, que era ese triunvirato, e os outros dous se alían e acaban expulsando a Pepe Velo, que endexamais quixo pois eso, votar por fora como votaron os outros dous, non? Tanto Galbao como Soutomayor despois escribiron os seus libros diciendo yo secuestré de Santa María, e el outro, pois tamén, un rollo totalmente axiográfico, non? Exagerado, un montón de imprecisións e cousas, e realmente a única parte da versión de Velo que coñecemos é a versión que deu o seu fillo Víctor, que publicamos no libro de Xosé Velo, Textos Escollidos, que é unha autoentrevista que se fai Víctor con aquelas preguntas que lle gustaría que alguén lle fixera, dando pois a versión que el coñecía, non, do asunto, que é a versión pois máis próxima ao seu pai e a todos os preparativos que el viviu, e a ir a bordo do barco durante a operación tamén. Sí, por todo o que comentas a ser, podemos dicir que quizá esa figura de Velo que se está traballando, tú eres un documentalista aí especializado en Velo, este libro que tamén esas memorias, bueno, pues un pouco ese traballo de Love, Velo, podemos dicir que é un quizáis máis nomeado ou máis recoñecido dentro da historiografía portuguesa mesmo que do lado galego? Non, eu penso que Velo xa está máis ou menos coñecido, o sea, coñecido dentro dos... Eu creo que o máis importante de todo este traballo que fixemos nós, máis alá da página web de xosevelo.org ou do proxecto Love Velo, desa exposición que estivo nun montón de lugares e que viaxou, que realmente o que conto é a miña historia de amor, non? Por eso xogo co de Love Velo, non? Porque é unha historia de amor que me levou, claro, que me levou a facer moitísimas tolerías. A primeira tolería que se fai por amor, neste caso, que eu fico totalmente fascinado pola figura de Velo cando eu fago o meu primeiro documentario sobre Celso Emilio Ferreiro, descubro a figura de Velo, parece unha figura a rescatar, e sobre todo cando me lanza un SOS Víctor, nun momento no que xa estaba comezando co Alzheimer, pero eu non o sabía, e loxe vive nunha residencia para enfermos de Alzheimer, e non lembra absolutamente nada de toda esta historia, nin lembra, bueno, ten que vivir ali na residencia, estou en contacto coa súa sobrinha e coa súa familia que teñen moi ben cuidadiño e tal. Velo lanzame un SOS dicíndome que, bueno, que van a desafiuzar da súa casa e que o arquivo que ten, que el que mo confía e que si podo ir a buscalo. E esa foi a primeira
cousa que fixen sin pensar, largarme a Sao Paulo, estar con Víctor, coñecer o seu relato, xa estaba, digamos, comezando co Alzheimer, e o seu arquivo está aí, no arquivo da Diputación de Pontevedra, para que calquera estudante universitario, investigadora, historiador, que queira facer unha tese, unha tesina, e o gallá teña interés en debruzarse sobre unha figura tan extraordinariamente importante como Xosé Velo, que bueno, que eu creo que se fixo un traballo extraordinario, pero que él o merece, que despois, ademais, non só que él o mereza, sino que precisamos tamén que figuras como a de Velo sexan coñecidas, porque precisamos referentes antifascistas no século XXI, xente que puxo por diante os seus ideais para hipotecar a súa vida e a da súa familia na loita contra o franquismo e contra o salazarismo, non? Eu creo que isto é algo digno de destacar e de facer memoria, non? Unha figura complexa con moitas aristas que coñeceu en primeira man o que é a represión, unha figura moi comprometida, fundador das Mocedades Galeguistas xunto a Celso Emilio, que foi detido, encarcerado máis dunha ocasión, torturado, que estivo fuxido en Portugal e que coñeceu tamén o exilio, é dicir, el viviu absolutamente todas as caras da represión, non? Sí, efectivamente, moi pouquiño tempo. Eu falo deso, o sea, por que non é lembrado Velo? Pois porque era un animal político, eso ninguén o pode negar, o sea, un animal político con mayúsculas, pero Xosé Velo nunca foi un animal de rabaño. E neste país, cando non eres un animal de rebaño, pois pasa o que pasa, non? Mantívose sempre na órbita do galeguismo, non? Co que comeza de mozo, pero nunca se puxo os ditados de ninguna organización. Foi un tipo sempre moi independente nese sentido, non? Un home que non atopou a cubillo nin deixa herdeiros políticos, entonces, bueno, pois é un tipo moi descoñecido, a pesar de eso, de ter vivido en primeira liña toda a República, a guerra, a resistencia antifranquista, tanto no interior como no exterior, e non só vivir un exilio, sino vivir dous exilios. O primeiro en Venezuela e o segundo en Brasil, bueno, non? Tres incluso, non? Con esa estadía moi pequena, non? Que tiveron en Portugal, grazas a intermediación de Rómulo Gallegos, pois que xa a pide os trinca ali no English Bar en Estoril e o querían largar xa de volta para España, que tería sido o seu final, e o de Mariano Otero Castelao, do seu grande amigo Curmán carnal de Castelao, non? Entón, bueno, sigue sendo unha figura pois pouquiño coñecida. Eu outra das cousas que estou moi contento, a verdade, é que este ano se vai a dar un salto Velo, porque sí que vamos a conseguir que a súa historia, o mellor do seu arquivo, que é un arquivo pois eso, moi incompleto, moi fragmentario, porque el morreu dun cancro de pulmón moi noviño, ademais foi algo fulminante, non lle deu tempo nin de transcribir moitas cousas, nin a él, nin a súa familia e tal. Entón conseguimos pois o que, bueno, pois un pouco os restos dese incendio a 37 graus, non? Que ele decía que fora a súa vida, non? Pois os restos dese incendio foi o que nós podemos recuperar no Brasil, aínda así é material moi valioso, e con todo iso fixéramos ese libro de Xosé Velo, Textos Escollidos, e agora conseguimos que a editorial Renacimiento se interesara por este proxecto e que vai a sair para todo o Estado un número especial que se vai a chamar así, Xosé Velo, Textos Escogidos, donde unha edición trilingüe, que é a primeira vez que na Biblioteca del Exilio, que é unha colección moi prestixiosa da editorial Renacimiento, vai a sair pois esta publicación, e que sí que é un salto, non, de dar a coñecer unha figura como a de Velo, xa non só en Galicia ou en Portugal, sino tamén en España, non? E isto sí que estamos, bueno, pois contentos, e con eso pois xa pecharíamos, digamos, un pouco este ciclo de tantos anos, non? Detrás da figura de Velo, e tratando pois de devolverlle o que merece, non? Que é, pois, polo menos ser coñecido e ser recoñecido polas novas xeracións, non? Pola xente nova, que eu creo que é o máis importante, que saiban que
que hai referentes, non? En quen mirarse hoxe, non? Pois Aser Álvarez, moitísimas grazas por axudarnos a coñecer moito mellor a figura de Pepe Velo. Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe aquí no Galiportus, en a Feria de Bertano 36. Nada, graciñas a vos, dicirvos eso, que tedes aí accesible a web, e animar, pois eso, a investigadores e investigadoras a que é unha figura que paga a pena debruçarse sobre ela e que está o seu arquivo dispor de quen queira comezar ese traballo, que aínda queda moito Pepe Velo por peneirar, por rescatar e sobre todo por divulgar, por dar a coñecer que precisamos referentes antifascistas hoxe máis que nunca, non? Desde logo. Que diría Velo se levantara a cabeza hoxe? Se vira o borrado da pintada de Celanova. Bueno, eso xa imagino que sería, sí, unha pintada que por outro lado, que eu saiba, non hai ninguna denuncia, non, cursada de ningún tipo, non? Ninguna denuncia nun xulgado, que é como se denuncian as cousas, non? Sí, increíble, que parece que non pasa nada, ante un atentado deste calibre, pero bueno, todo vale, non? Pero bueno, isto indícanos un pouco, hai dúas cousas que eu sempre pensei. Unha é a desa pintada diante semanario, non tan, pois eso, tan desprotexida, tan pouco valorada, non? Que para nós foi un dentro do ano 2012, lembrome cando eu fixen o documental sobre Celso Emilio Ferreiro, que xa fixemos un grafiti noutra zona nun muro de bloques, non? Ali no centro de Celanova, ante a previsión de que isto pudera acontecer, xa fomos os visionarios no ano 2012. E por outro lado tamén outra cousa que sempre me chamou a atención é que a rúa Pepe Velo, non? A única rúa Pepe Velo é unha rúa sin saída, non? Que está en Celanova e que nunca tivo saída nin ten saída actualmente, non? Xa cando a fixeron, é que tamén me parece algo moi sintomático pois do país que temos de que si Pepe Velo, que era un tipo así moi retranqueiro, pois levantar a cabeza, pois hoxe seguro que non sei que collería un spray. Non sei que diría, o sacho ese o que aparece na foto, non? Con que se me apareceu en soños varias veces para dicirme que había que facer este traballo, non? Que para animarme, non? Un pouco a facer estas tolerías que fixemos por amor, que foi, pois eso, realmente un placer facelo porque cando unha historia de amor como esta se ve correspondida no sentido de que ves a un home dunha peza, un tipo coherente, a un home que sempre tivo por diante os seus ideais, non os ditados de calquera organización, o seu instinto, a súa conciencia. Pois no mundo no que vivimos, pois para min foi un alimento para a miña alma, para o meu espírito, e despois a amizade con Víctor Velo, non? A quen estarei sempre eternamente agradecido pola súa confianza, polo seu agarimo e porque hoxe, desgraciadamente, el xa non podería contar esta historia, e nós ainda tivemos a sorte de poder estar con il, e el tamén sentirse valorado, querido por xente nova de Galicia que quería recuperar a figura do seu pai e que sei que nos está eternamente agradecidos, e nós el tamén e a súa familia, ¿no? Pois Aser Álvarez, parabéns polo conseguido, segue facendo tolerías, eh? Un placer, Aser. Bueno, nada, graciñas a vos. Ata outra. Veña, un abrazo. Chao. Pois ata aquí esta primeira parte, este primeiro bloque de entrevistas que realizamos xunto coa nosa compañeira Nuria López da Ferida Aberta do 36. Esperamos que vos gustase. Para a próxima vez, para o próximo episodio, para a próxima semana, máis e mellor. Graciñas, obrigado, chao.